No ano 2020, a Xunta investiu máis de 800.000 euros na rehabilitación integral do CPI de Pontecesures, unha intervención que permitiu que o centro, a pesar da súa idade, quedase completamente adaptado para continuar co ensino nas instalacións. Coa chegada da COVID, a Xunta realizou un novo investimento de 30.000 euros para que o CPI se adaptase ás normativas sanitarias. Eso o que se fixo foi, realizaron os traballos e unhas melloras basicamente de pintura. Había zonas aconchadas, zonas que da reforma previa que se fixo, quedaban espazos negros onde estaban as luminarias colocadas, e o que se foi pintar, pero isto destinouse 30.000 euros a actuación e abarcou unha superficie de 3.200 metros cuadrados no conxunto do colexio. Dende o Concello destacan a importancia destas intervencións para mellorar a comodidade do profesorado e do alumnado. Un día a diario, hai máis dun 10% da población do pobo está metida aquí, porque hai un componente importante de población juvenil. Co cal, na medida en que as instalacións estén nas mellores condicións posibles, daremos tamén ese confort que necesariamente hoxe, aparte nesta época, todavía máis necesario. Estas melloras permitiron que as aulas se adaptasen ás necesidades da COVID sen alterar o seu funcionamento habitual. Sobre todo o benestar, con independencia de que evidentemente en situacións extremas como en xaneiro que as temperaturas mínimas poden chegar a sensacións térmicas de 1 grado, 0 grados, é certo que a primeira hora da mañá notase bastante o frío polo tema da ventilación, porque temos que primar sobre todo a seguridade da comunidade educativa, pero o que quero dicir que, ainda así, se nota bastante ben a calidade no benestar, non? Coa reforma integral permitiuse mellorar o illamento térmico do centro e solucionar os problemas de humidade e de frío. Con esta segunda mellora, permitiuse adaptar as necesidades da COVID sen que o alumnado se vise afectado.